Hoxe hai unha atmósfera enrarecida. Desagradable. Nada sabemos do que se nos imputa. Unha vez de tantas, tócame a min. É moi fácil enfermar e morrer en calquera parte, en calquera momento. Todo é cuestión de sorte. Pode ocorrerme a min, como a calquera outra. Todos os nosos movimentos han de obedecer a unha voz de mando. Ao final, queda o individuo. Convertido nun autómata. Que se ha de mover a capricho de quen lle ordene.